Ola, son Carmen Ribeiro Ferreiro. En este momento son a presidenta da Asociación Amigos do Liño e como tal nós traballamos o liño. Facemos o encaixe, facemos calcetados, facemos crochet, ganchillado na nosa terra ou bordado, como calquer outro fío. Pasamos os teares, en donde facemos os tecidos. O noso produto estrela foron sempre bufandas e chales. Facemos de todo, pero aí foi onde despertou a nosa curiosidade. De feito, no ano 2006 gañamos o primeiro premio de artesanía Antonio Fraguas da Diputación con un chal de liño. Polo medio xa houve comentar unha pequena empresa para comercializar, que se chama Liño de Galicia. Co liño faise de todo, dende un traxe de bautizo, de noiva, de comunión, pero seguimos mantendo a liña dos chales rematados con encaixe e facemos o tecido básico. O tecido básico que é un tafetán, porque nunca pasa de moda e podes facer con ela o que queiras. En torno a isto, hai 18 persoas ahora mismo. Unhas son palilleiras, outras temos unha patronista, outras pois bordan e outras incrustan manteles e tal. Estamos nun territorio onde non hai industria ninguna e onde as mulleres traballamos porque é unha axuda, é un complemento na familia. O traballo do liño empezámoslo sempre pola semente. A primeira semente que tuvemos que pedila a Francia, porque fai moitos anos, estamos falando a mellor de 80 ou 90 anos, que non se cultiva o liño en toda España. Tampouco en Galicia, aunque Galicia quedou o último de sementar o liño, non? E como tema sociocultural, pareceu-nos ben recuperar este traballo. Fixemos moitos cursos, tanto de fiado como de tecido, como de bordado, todo o traballo que se pode facer co fío de liño, porque o fío de liño podes facer todo o que queiras. Todo o que queiras co fío de liño, con unha gran diferencia, que é un fío o máis resistente que existe, o máis san. Manualmente é moi laborioso e hai fases nas que tes que saber facelas. Fiar aprende calquera, a tecer aprende calquera, a coser calquera, pero hai unha fase que é o tascado e isto, non é, hai que aprendelo, non, é moi laborioso. Entonces, que perdes un pouco a paciencia en facer este traballo. Por eso nós queremos que as políticas se sumen, porque eu sempre dixen como, por exemplo, a veces falas deste tema e diste Bélxica é unha gran produtora de liño e fibra de liño moi boa, o norte de Francia, eu viesei a esos sitios, como eles son capaces e nós non. E a veces escoitabas unha voz dicindo é que competir con eles, como? O noso campo está sin cultivar. Entonces, estes programas teñen que ser xa a administración, os nosos políticos, quen apoyen as iniciativas. Por eso estamos facendo un chamamento a persoas emprendedoras e que as políticas apoyen estes traballos, porque eu non estou en contra de traer produtos de fora, pero se nós os podemos producir. Non é que se pode vivir, é que vivir no rural é o máis bonito, é a vida máis bonita que pode ter unha persoa. Hai xente que lle gusta a capital, que lle gusta o asfalto, pareceme moi ben, pero que hai xente que lle gusta o rural. Eu, por exemplo, síntome feliz no rural,
prefiero vivir no rural con 1000 euros que vivir na capital con 3000, porque teño outros beneficios, teño outra forma de vivir, teño outra alegría, estar pois vendo os conexos correr polo monte, vendo os paxaros, convivindo cando vou no coche co zorro que che está, o raposo que está cruzando por diante de ti. Eso é impagable e dá moita pena que os nosos campos estén cheos de silva. Se outros países poden vivir desto, por que os nosos non? O noso país é rico no que ten, xa no seu campo, na súa xente. Somos un país de xente traballadora. Entonces, nós temos que demandalo. Eu estou un pouco tarde, eu falo sempre con xente nova e digolle, temos que pedir, temos que reclamar, temos que exigir. Un autónomo traballa moito máis que unha persona asalariada, pero a satisfacción de facer algo que che gusta, que che dá para vivir, que un día distí, bueno, pois traballarei o domingo, pero o lunes teño libre, por exemplo, que podes dispoñer de ir a levar a tua nai ao médico ou o teu fillo. Eso é impagable. Despois, a mente humana, canto máis a desarrollas, máis ela se desarrolla. E ser libre. Hai que recordar que no traballo do liño, xa fai séculos, fixo as mulleres libres. O traballo do tecido fixo as mulleres libres, porque xa non dependían do home, que antes dependían sempre do home. Pois tecendo, fixéronse libres. Libres temos que ser todos, homes e mulleres. Eso xa non había nin que mencionalo, pero co que ti faz, coa tua inteligencia, co teu saber, coas túas ganas de traballar, eso xa son cartos, porque a túa vida é plena, a túa vida é rica, ti eres rico, facendo un traballo que che gusta, un traballo que ves algo feito, cas túas mans, co teu saber, coa axuda dos demais, porque, ademais, este traballo fai grande a amistad, a cantidad de xente que traballamos aquí, que nos levamos hasta moi ben, que nos queremos, como se foran da familia. O momento de estar coas compañeiras traballando, sacar un vestido bonito, un bolso bonito, un dibuixo de encaixe bonito, que recuperamos facendo distintas combinacións de varios. Eso é riquísimo. Eso dá vida. Eso cando vas pa cama ríes sola.